A Casa de Cultura Sonense foi o lugar escollido polo Concello para presentar a súa nova campaña de turismo sostible, co lema Son infinitamente natural. E os primeiros en coñecela foron os propios axentes do tecido empresarial, deportivo, cultural e social da vila. Para o goberno, a pedra angular xunto co territorio deste proxecto, que busca mostrar unha imaxe de Porto do Son natural, sostible cun potencial infinito. Isto que estamos presentando, esta imaxe, non tería sentido nin funcionará se vos, como emprendedores, empresarios, non colaboramos e non somos un, non? Eu creo que acertamos o eslogan, non? Pois sin son, hai que ler a son, hai que ler a sin, pero, bueno, aí está o eslogan que eu creo que é moi acertado, non? O infinitamente natural, o futuro de Porto do Son, o futuro dos nosos fillos é o medio ambiente. E non perdamos esa oportunidade, porque o vamos a pagar caro se non o facemos, non? Para iso, o Concello editou diverso material, no que se recollen tamén 5 rutas experienciais. Son natureza, son aventura, son eterno, son mar e son sabor, presentadas a través dun mapa folleto e con información ampliada e detallada na web municipal, mediante códigos QR, a disposición de cada usuario. E que sexa accesible ás 24 horas do día, os 7 días da semana, para que a xente en calquer momento do ano visite o noso territorio. Con este código QR, que debido ao COVID nos reencontramos de novo con este sistema de acceso rápido á información online, nos vai a levar a información de todas as rutas, con todo tipo de detalles, e ao mesmo tempo poder chegar a outra parte que completa este proxecto, que, pois, ademais do folleto, pois unha guía 2.0 que estará a dispor de todo o público na páxina web do Concello onde facemos esta oferta. É importante, polo tanto, comunicar, é importante trasladar todo isto aos que nos visitan. Toda unha serie de novidades que o que buscan non é máis que dar a coñecer as enormes potencialidades de Porto do Son, un municipio do que queda aínda moito por descubrir.